no ano 13 a Oficina Virtual Tributaria recibiu un total de 669.589 accesos, o que representa un incremento do 12,5% con respecto ao ano pasado e un incremento do 30,5% con respecto ao ano 2009. Na actualidade, esta ferramenta telemática recibe máis de 1.800 consultas cada día. De feito, o 100% dos impostos xestionados pola Axencia Tributaria de Galicia se poden presentar vía telemática, o que significa, en consecuencia, que a liquidación e o cumprimento das obrigas fiscais na Axencia Tributaria de Galicia non pecha. Está aberto os 24 horas, os 365 días do ano, a disposición dos contribuintes galegos.